En Cangas, hay que decir, están de parabéns. Acaban de concederlle a unha empresa un premio polas súas fotos relacionadas con eventos como bodas. Pedro Rielo, xa antes nos amosabas esa cámara que se iba movendo pois soa polas rúas. Moi bons días, Loli, aquí seguimos en Cangas, Cangas City, vendo todas estas novidades no sector audiovisual, no sector das bodas. Sabíamos pois como se movía ese convidado especial das bodas que vai facendo diferentes retratos para logo xa na propia casa pois ver ese resultado, esa realidade, digamos, virtual, porque a panorámica que ofrece o que está grabando Borja pois é a verdade que moi moi amplia. O que está aí, por exemplo, no teléfono móvil, logo poñeríamos xa as gafiñas virtuais para ver esa realidade, como os convidados están moi preto. Hai que adaptarse a estes novos tempos, malos tempos, para a lírica, para as bodas, porque perderon ao redor de 3.500 millóns de euros en esta tempada. Estamos con Ana, moi bons días. Hola, que tal? Bons días. Bueno, primeiro, enhoraboa por este galardón, porque foron máis de 7 millóns, non? De opinións, de os casamenteiros, da xente que asiste ás bodas, que foron votando e recibiste des este galardón das bodas a nivel internacional das mellores, da mellor fotografía, non? No sector das bodas. Sí, estamos moi agradecidos e moi entusiasmados porque, bueno, é un galardón o traballo ben feito e de feito, bueno, vos truxen aquí un álbum para que poidades ver tamén que é o que lle gusta ás nosas parellas. A ver, que se ten en conta, porque últimamente nas bodas sabíamos que estaba bastante de moda, por exemplo, ademais destas fotografías perfectas, preciosas, tamén se cadra, pois, algo máis, digamos, polaroids, fotos instantáneas. En verdade que cada quen ten o seu librillo. Temos escenarios realmente maravillosos aquí en Galicia, en Cangas, aquí pretiño, no Castelo de Sotomayor, que xa vin por aí algunha foto. Sí, a ver, nos realmente sempre facemos tres estilos moi diferentes en toda a boda, porque, bueno, entendemos que hai xente máis maior, xente máis xoven, e que o propio proceso da boda vai pasar por diferentes momentos. Entonces entendemos que cada un deses momentos require dun tipo de fotografía diferente, ¿no? E isto é que está a mirar agora e o que lle gusta. Ai, amor, amor, que non falte amor. Creo que en xullo xa tedes algunha boda, ¿no? Como van ser? Non queremos facer grandes plans a longo prazo, porque vai todo mudando, mira que é simpático, o cat porque vai todo cambiando, non? Pero esa separación, eses convidados en lugar pechado, 75 persoas, 150 xa en lugares abertos. Sí, bueno, esperamos que ahora na nova normalidade pois se poidan empezar a facer bodas, bueno, pois igual non como antes, pero sí que, bueno, que sea bastante fácil o facelas, ¿no? Que se reúna xente que conviva e que se poida, pois, que se poida parecer o máximo posible o que eran antes. Y bueno. A ver, Borja, que está aí hoxe manexando todos estes trebellos tecnolóxicos, a cámara, a foto, o resultado, a realidade virtual. A ver, en que consiste isto? Pois, home, como ben dís, estamos en tempos curiosos, tempos excepcionais, e nos o que pensamos é facer un operador de cámara, pois como temos aquí o noso compañeiro que nos está grabando, pero que neste caso o operador de cámara sexa este robotiño, que o que vai facer é coller e el, dende unha posición... A limpieza non fai, non? Non fai, non fai, estamos traballando, a actualización seguinte sí que a terá, pero o que facemos é dende este móvil que teño aquí ao meu lado, dende este mando, o que vamos é grabando. Desa forma non temos que estar tan en contacto coa xente como operadores de cámara. É importante o resultado, non? Esa realidade virtual que vemos xa cos postas as gafas, pois casi temos esa sensación de que podemos tocar o resto dos convidados, agora que non se pode. Exactamente, ademais despois o que facemos é... A ver, vou a poñerme as gafas, sei que é un pouco extraño isto, pero é dicir, unha vez que vemos, temos grabado todo, entregámoslle estas gafas aos noivos, con este mando eles poden ver non só que o grabou o cámara, senón aquelo tamén que queiran. Que tal me queda? Se ven, veña, graciñas, ademais sirve para tornar o sol que temos hoxe en Cangas. De momento un día bastante fermoso, achéganse seica tormentas, trebodas, pero coñecendo esta nova realidade das bodas post-Covid-19 ou aínda no medio desta nova situación, hai que redautarse, non queda outra, Loli. Efectivamente, pois noraboa para esa empresa e tamén para ti, que xa nos arrancastes varios sonrisos desde aí, desde Cangas City, como ti empezastes. Hasta logo, Pedro Rielo.